pasar a la segunda ponencia, que estará a cargo de la profesora Angelines Cruz Landeira. Bueno, perdonadme si paso del castellano al galego. Angelines, ¿qué tal? Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Angelines é licenciada e doutora en Medicina e catedrática de Toxicoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, cunha ampla trayectoria investigadora ligada á toxicoloxía analítica en relación coa detención de sustancias de abuso e outros tóxicos en diferentes contextos, incluída a detención de casos por subvisión química, obviamente, polo que está hoxe aquí con nós. Traballa no grupo de investigación Fortox, un grupo pioneiro na investigación dos casos de subvisión química en España. A súa ponencia leva por título As sustancias de subvisión química, mitos e realidades. Angelines, cando te queiras. Vale, pois vou compartir a pantalla e a presentación. Dime se se ve. Se ve perfectamente. Sí? Sí, sí. Vale, en primeiro lugar eu quero agradecer á Universidade da Coruña, especificamente ás persoas encargadas de contactar conmigo, tanto María Xosé como a vicerreitora Cristina, que me invitaran para estar hoxe aquí. Eu vou falar de cousas que xa se falaron, porque teóricamente a miña presentación iba a ser a primeira, entón pensei que iba a ser como un modo de introducción e vou repetir algunhas cousas, pero, bueno, vou facer unha presentación moi breve e vou pasar moitas cousas moi rápido, de acordo? Bueno, este vai ser un pouco o índice, imos a falar un pouco de como é a situación da alarma que hai agora mesmo, do que é a submisión química que xa se veu, un pouco a prevalencia, e despois veremos as sustancias que xa tamén se mencionaron en gran parte na anterior presentación. Bueno, como a submisión química agora mesmo é un tema como moi presente na prensa e na nosa sociedade, pero, bueno, é un tema que, como tal, empezouse a falar dela pois prácticamente fai pouco máis de unha década, hasta o 2000, a finales de en torno a 2008-2010, pois pouco se falaba do tema da submisión química, que non quere dicir que non a houbera, pero se coñecía bastante pouco. Pero a partir de entón empezou a falarse moito na prensa e digamos que aparecen términos como a droga do olvido, as drogas da violación, a burundanga, toda unha serie de terminoloxía que fai que, bueno, pois xenere en xeral unha gran alerta social sobre o uso de sustancias químicas para agredir sexualmente fundamentalmente as mulleres. Estes xa son datos máis recientes, pero fálase de que aumentan os delitos por submisión química, tanto en Madrid como en Sevilla, como en calqueira outra cidade grande. Incluso aquí en Galicia tamén se refiren casos, non? Estes son datos, por exemplo, recientes que comunica o Ministerio tamén sobre o incremento deste número de casos. Un caso moi chamativo que se viu fai uns meses tamén, pois foi que, mentras que tradicionalmente asociábase os delitos por submisión química ao consumo de bebidas adulteradas con algún tipo de droga, pois agora xa rizaban o rizo e en Reino Unido, por exemplo, xa denunciaban casos mediante inyección, non? Había chicas que denunciaban que foran agredidas sexualmente e que despois tiñan algún tipo de pinchazo, pero como se ve, bueno, pois son casos que non son confirmados desde o punto de vista, digamos, oficial. Bueno, a submisión química xa se ve un pouco que é o uso, a cometer un delito contra alguén que está baixo os efectos dunha sustancia psicoactiva e, polo tanto, que non está nas súas capacidades e non pode nin consentir libremente nin opoñer resistencia. Habitualmente tamén se dixo o fin principal é cometer unha agresión sexual. Sin embargo, bueno, pois tamén hai casos relacionados con roubos ou incluso pois para sedar persoas ancianas, incluso nenos, que tamén entran dentro do concepto global do que sería a submisión química. A submisión química con fins sexuales, pois, é a máis coñecida, é a que máis alerta e alarma social produce, evidentemente, e produce alarma social sobre todo
en relación con o primeiro tipo que menciono aquí, que xa se mencionou tamén. Hai distintas maneiras de aproveitarse dunha persona que está baixo os efectos dunha sustancia psicoactiva e a máis lóxica e evidente podería pensarse que é administrarlle esa sustancia sin que se dé conta e eso sería a sumisión química proactiva. Hai outra forma que é aproveitarse daquela persona que voluntariamente consumiu algunha sustancia psicoactiva, por exemplo, alcohol, e iso entra dentro do que agora se chama vulnerabilidade química. Ou, senón, estarían os casos mixtos, que seguramente haxa bastantes en que a persona voluntariamente consume, pero a súa vez, pois, alguén lle añade e engade algo máis para facilitar ese deterioro psicoactivo, por decirlo así. A prevalencia é un problema coñecela, no sentido de que en función, bueno, habitualmente cando queremos saber a prevalencia de algunha patoloxía, imos aos estudios que hai publicados e os estudios son tan amplios e diversos en canto aos resultados que poden ir desde unha prevalencia de só un 5% hasta un 30 e tantos %, non? O que sí é certo é que en todos os casos das sociedades en que se empeza a coñecer e a falar e a dar publicidade a este tipo de situacións, os casos van aumentando e aquí no noso país pasou o mesmo. Aumentan os casos a medida que se coñecen tanto pola propia poboación e, por tanto, polas víctimas, polo personal sanitario que é o encargado de atender a esas víctimas, xa que pois, se non coñecen, pois tampouco non son capaces de investigar eses casos, pero tamén incluso polos propios potenciales agresores, de modo que todos sabemos que a medida que se lle dá publicidade a algún tipo de delito, pois este delito mellor acaba tendo máis adeptos dos que tería se non se lle dera esa publicidade, non? En todo caso, a prevalencia real pois non se coñece, estes son os datos que vimos antes publicados polo Ministerio según os últimos datos do Instituto Nacional de Toxicoloxía e Ciencias Forenses, que reflexan en torno a un 33% das agresións sexuales cometidas pois agora mesmo, non? Pero por que se descoñece esa prevalencia? Bueno, pois polas características dos casos e porque como se chegan a denunciar e a diagnosticar. Hai moitas dificultades no diagnóstico, como xa se mencionou, moitos casos non se van a diagnosticar e, polo tanto, iso é a punta do iceberg, como vimos antes. E por que non se diagnostican? Bueno, pois empezando porque xa hai moitos casos que non se denuncian. Non se denuncian porque a víctima pode sentir vergoña, pode ter medo a ser culpabilizada, porque moitas veces ese consumo voluntario de sustancias foi tamén un elemento facilitador desa agresión. E polos efectos da propia droga, que veremos que xa se mencionaron, pero que tamén veremos agora, fundamentalmente, pois a amnesia que retrasa pois a toma de conciencia do que realmente pasou e, polo tanto, poder denunciar. En caso de que se denuncien, tampouco se poden confirmar sempre. Por qué? Porque ese retraso na denuncia, a súa vez, pois dificulta desde o punto de vista analítico a tarefa dos laboratorios de toxicoloxía. Se pasa moito tempo, o tóxico vai a desaparecer das mostras biolóxicas e, polo tanto, pois non se van a poder detectar. Aínda que estén presentes, pois o abanico de sustancias posibles é moi amplio, polo tanto, bueno, pois dependendo dos laboratorios, non todos están capacitados para facer este tipo de analítica e, polo tanto, se a mostra se envía a un laboratorio que non ten métodos axeitados, pois, aínda que estuvera presente, ao mellor non a detectan. E despois, bueno, pois falta experiencia ou cada vez menos, pero coordinación entre os distintos elementos implicados, como pode ser pois a policía, o personal sanitario, os laboratorios que manexan este tipo de investigacións, non? Bueno, o que é certo é que o retraso na denuncia xoga sempre a favor do agresor. En esta gráfica podese ver, por exemplo, de un estudio recente e que, en xeral, todos os estudios que se publican concordan no mesmo, que canto máis precoz sea a denuncia e, por tanto, máis precoz a toma de mostras, máis probabilidade hai de que os casos sexan positivos. Por exemplo, aquí nas mostras tomadas antes de 24 horas, pois prácticamente casi o 50% eran positivos, mentras que nas tomadas a partir das 24 ou 48 horas a porcentaxe de positividade decrece de modo drástico.
E iso por que pasa? Bueno, pois porque as sustancias en xeral, unha vez que se consumen, aparecen no sangue, pero desaparecen moi pronto, en poucas horas, e despois empezan a aparecer na orina, pero tamén desaparecen ao cabo das horas. Entonces, dependendo do tipo de sustancia, estas gráficas pódense alongar máis ou menos, pero na maior parte dos casos incluso terían unha ventana de detección máis breve. Bueno, os elementos implicados nestas situacións tamén son ben coñecidos, a víctima, o agresor e a sustancia tamén están moi estudiados, a víctima en xeral vai a ser unha muller, na maior parte dos casos de agresión sexual, evidentemente. Nestes datos do estudio publicado por uns colegas nosos do Instituto Nacional de Toxicoloxía, pois datos dos anos 2010, 11 e 12 me parece que eran, pois a maior parte eran mulleres, como se pode ver, ou 100%, fundamentalmente españolas, pero tamén había moitas sudamericanas e mulleres novas, entre os 20 e os 30 anos é a maior prevalencia. Ten outros factores de risco, como, por exemplo, pois a discapacidade ou a enfermedade mental tamén son factores de risco de sufrir este tipo de agresións. E os homes, hombre, non é que non se den casos, pero tamén cada vez máis pois poden aparecer situacións de agresións entre homes tamén mediadas por sumisión química. O agresor quizás sexa un dos mitos tamén moi clásicos de que o agresor é un descoñecido, cando realmente o agresor non é un completo descoñecido en este tipo de agresións. Vai a ser un home, evidentemente, pero na maior parte dos casos vai a ser un coñecido da víctima. Pode ser unha parella, unha exparella, un amigo, un veciño. Hai casos descritos dentro do personal sanitario que se aproveitan desa situación de proximidade coa víctima e de acceso a sustancias efectivas para cometer este tipo de agresións. E na maior parte dos casos o que vai ser é un coñecido reciente, un coñecido reciente. É dicir, alguén que ao mellor coñeceu durante esa situación de ocio, que se, digamos, fixo amigable, que é unha persona ao mellor que ten boa apariencia, que ten boas habilidades sociales e, por tanto, que tuvo fácil acceso á víctima. E moitas veces, se é un agresor que digamos, pode ser en algúns casos un agresor reincidente. Hai casos descritos. Aquí vemos algúns exemplos. Este é un exemplo dunha muller que era drogada polo seu exmarido. E en este caso, bueno, tamén é un caso chamativo porque é un caso confirmado de sumisión por burundanga. Xa veremos agora que son moi raros. E é un caso confirmado pois que pasou en Palma de Mallorca. Este é un caso que eu vin na prensa, non o vin aínda publicado, non sei se supoño que será certo, e era dunha muller francesa que era drogada polo seu marido para ofrecela sexualmente a outros homes. Un caso moi dramático, moi extraño, pero que confirma unha vez máis as circunstancias da sumisión química e a indefensión da víctima, xa que a muller durante moito tempo foi víctima desta práctica e non se dou nunca conta do que lle estaba pasando. Entonces confirma realmente o que pasa nas víctimas de sumisión. Bueno, en cuanto ás sustancias, xa se falou tamén das características das sustancias que se suelen usar. Esta sería a sustancia ideal, que sexa activa a baixas doses e rápida e de acción corta para non levantar moitas sospeitas, que sea fácil de administrar a través da bebida, que non sexa fácil de detectar na bebida, polo tanto, pois que pase desapercibida, que produzca síntomas pouco característicos e preferiblemente confundibles, que se poidan confundir cos que se producen, por exemplo, nunha borrachera ou nunha ingesta importante de alcohol, difícil de detectar cando se bebe a bebida adulterada, é fácil de obter. Neste sentido, agora mesmo con internet, pois está claro que esta é unha circunstancia que se dá na maior parte das sustancias, tanto lícitas como ilícitas. E despois que produzca esos efectos desexados que son tan favorables para o agresor. E cales son eses efectos? Bueno, pois sedación e hipnosis, de modo que a víctima pode estar, pois desde estar un pouco deteriorada en cuanto aos seus reflexos a estar completamente dormida,
Pode ter alucinacións, o cual despois dificulta tamén o seu testimonio porque non é capaz de recordar exactamente que é o que pasou e que é o que imaxinou, por decirlo así. Pódelle producir desinhibición. A desinhibición tamén é un factor que xoga en contra da víctima, xa que se hai testemunhas, pois poden declarar que ela participou de modo voluntario en esa actividade. E despois a amnesia anterógrada que xa se mencionou, é dicir, que desde que está baixo os efectos desa sustancia hasta que lle desaparecen eses efectos, pois vai ter moitas dificultades para recordar. Todo iso o que determina é un retraso na denuncia, limita a testemunha da víctima e fai que a víctima, en algúns casos, aparezca ante o resto das testemunhas como colaboradora e, polo tanto, en caso de xuízo, pois vai a xogar en contra da víctima, evidentemente. Todo iso pois contribuye ou colabora na impunidade do agresor. Cales son as sustancias estas que cumplen esas características? Bueno, pois, en xeral van a ser todas as sustancias psicoactivas. Hai un listado moi amplio, máis de 50 descritas, pero realmente calqueira sustancia psicoactiva potente pode ter ese tipo de efectos. Aquí vemos nesta táboa algunhas das detectadas, por exemplo, os alcoholes, os psicofármacos como as benzodiazepinas, que son as que se utilizan como hipnóticos e como ansiolíticos, os antidepresivos, os antiepilépticos e antipsicóticos, as sustancias de uso recreativo máis común, as clásicas, cannabis, cocaína, etc. Pero, bueno, son moitas outras e este non é un listado completo, simplemente é un listado de sustancias que se detectaron en algúns casos. Imos a falar un pouquiño destes grupos, así moi por enriba, pero, bueno, para mencionar un pouco esas características fundamentales que fai que sexan importantes en casos de sumisión química. O alcohol, bueno, pois ten moitas desas características da sustancia ideal, fácil de obter, é efectivo, produce todos eses efectos que vimos antes, incluída a desinhibición, a amnesia. Está potenciado por outros depresores, de modo que se lle asocia outra sustancia depresora, pois os efectos poden ser moito máis potentes. E algo moi favorable para o agresor é que, habitualmente, en estes contextos de ocio, a víctima xa consume alcohol de modo voluntario. De feito, a maior parte das víctimas de agresión sexual van a ser positivas para alcohol cando se fan as analíticas e en unha porcentaxe tamén moi alta, pois esas concentracións van a ser concentracións moi elevadas, por encima de 1,5 gramos litro no momento da toma da mostra, o cal quere decir, como hai certo retraso, pois no momento da agresión seguramente a concentración sería moito máis elevada. O que tamén pode pasar, e de feito pasa unha porcentaxe importante dos casos, é que cando se entrevista a víctima, ao mellor admite consumo de alcohol, pero cando se lle pregunta sobre as cantidades que consumiu, non refire esas cantidades tan elevadas, é dicir, ou non é consciente do que consumiu ou realmente non consumiu voluntariamente esa cantidade de alcohol e alguén se encargou de añadilo de modo, digamos, extra á súa bebida para potenciar ese efecto sedante que ten. As benzodiazepinas son os psicofármacos máis empregados, polo tanto, son fáciles de adquirir, están prácticamente en calqueira domicilio. Agora mesmo tamén son fáciles de adquirir a través de internet, incluso, bueno, son dos psicofármacos que hai que coller na farmacia con receita, pero a través de internet pois son fáciles tamén de adquirir. Son algúns deles moi potentes, con o cual, bueno, pois a persona, ademais, que non está afeita ao consumo de benzodiazepinas, eses efectos poden ser moi marcados e, sobre todo, se asocian con alcohol. Son sustancias moi detectadas en casos de sumisión química e un dos efectos máis beneficiosos, aparte da sedación que producen e deterioro a nivel neurolóxico que producen na víctima, é esa amnesia anterógrada que fai que lle sexa moi difícil recordar o que pasou durante ese período. En cuanto ás sustancias recreativas máis empregadas, pois as máis empregadas aquí no noso medio van a ser o cannabis e a cocaína e tamén van a ser as máis detectadas en casos de analítica de mostras biolóxicas por sospeita de sumisión química.
hai que decir tamén que, igual que o alcohol, o consumo voluntario de drogas recreativas, tanto cannabis como cocaína, aumenta a vulnerabilidade da vítima de dúas maneiras. Por unha parte, polos efectos da propia sustancia, vai a ter un maior risco de ser agredida, pero tamén unha maior vulnerabilidade xurídica, xa que o feito de consumo de sustancias deste tipo, pois o mellor pode tamén xogar en contra da vítima na hora do xuízo, como que, bueno, pois é unha persona que non ten un comportamento, digamos, responsable, por decirlo así, non? Despois están as drogas chamadas da violación, como xa vimos, o GHB, a burundanga, a ketamina ou o propio Rohypnol. Estas drogas son as que están creando unha gran alarma social, tanto é así que, por exemplo, fai uns anos o Rohypnol chegouse a prohibir nos Estados Unidos, pasou ao mercado ilícito, empezáronse a fabricar kits, test de detección rápida, tanto de GHB como de ketamina, nas bebidas sospeitosas, precisamente por esta alarma social que se producía, non? Realmente hai moi poucos casos confirmados. O que pasa é que o máis lóxico sería pensar pois que realmente non se usan, o sea que serían verdadeiros negativos, pero tamén queda a dúbida se realmente son verdadeiros negativos ou falsos negativos. E poden ser falsos negativos, algúns dos casos, porque hai moitas dificultades analíticas, poden non ser detectadas porque se eliminou por baixa concentración, por método analítico inadecuado, etc. Dentro desas drogas da violación, quizás a máis popular sexa o GHB, que se considera como unha sustancia de abuso un pouco reciente, pero realmente xa se utilizou en clínica, por exemplo, como anestésico, como hipnótico, e tamén ten características ideales en cuanto a que é unha sustancia sin color nin olor, que non dá sabor, que é fácil de adquirir, activa a baixas doses e tamén produce eses efectos de desinhibición, incluso se utiliza a veces como consumo voluntario, como por potenciar esos efectos afrodisíacos, pasividade, falta de resistencia, tamén produce amnesia, en casos xa de doses elevadas pode producir un sono profundo, incluso coma, non? O GHB é unha das sustancias que desde o punto de vista analítico complica o traballo dos laboratorios porque é difícil de interpretar, en caso de detectar e de interpretar. De detectar por qué? Pois porque desaparece rápido, e de interpretar porque en caso de que aparezca pois pode haber problemas porque o GHB é un componente endóxeno do noso organismo. Entonces, cando está por debaixo de certo nivel, pois non se pode dicir con certeza, aínda que sexa positivo, se foi administración ou consumo exóxeno ou se realmente é un componente endóxeno do noso organismo, non? Crean ou está creando moita alarma social polos casos que moitas veces xa se adxudica na prensa a detección desta sustancia sin realmente facer confirmación analítica, pero realmente detéctase en moi poucos casos, entre un 0 e un 6% das mostras analizadas según os estudios. Outra sustancia que tamén está, pois, digamos, creando certa alarma é a burundanga. A burundanga, esa palabra significa bebedizo ou brebaxe e fai referencia a sustancias que utilizaban os chamáns para entrar en trance. A burundanga realmente é escopolamina. A escopolamina é un alcaloide que se obtén destas plantas que podedes ver por aquí abaixo, do género datura, stramonium e similares, e o que produce é unha síndrome anticolinérxica. Esta síndrome caracterízase por boca seca, sedación, alucinacións, amnesia, todos estes efectos pois son favorables para abusar despois de unha persona. Ademais, dice que anula a voluntade, é dicir, que unha persona que está baixo os efectos da burundanga pois é facilmente manipulable, incluso se podería levar ao banco a facerlle quitar cartos ou, estaría como unha especie de robot baixo as órdenes da persona que o domina, non?
Os seus efectos inicianse pronto e poden durar hasta 6 horas, máis ou menos, e desde o punto de vista analítico tamén sería detectable solo durante unhas poucas horas. Detéctase en moi poucos casos, pero, bueno, para que vexades a alarma que chegou a crear, pois, por exemplo, é unha sustancia moi popular en Sudamérica, e cando antes si íbamos ás advertencias ou consellos que facía o Ministerio de Asuntos Exteriores para os viaxeiros, cando un entraba na páxina de Colombia, pois falaba xa da burundanga, dos riscos que supoñía, que non se podía pois un fiar de ninguén porque lle podían soplar, acercar un papel e despois soplar e quedaba baixo o control do agresor, non? Bueno, pois agora eu hoxe entrei por se acaso ainda seguía ca mesma advertencia e agora xa sacaron ese texto e simplemente di que, bueno, que aparece un repunto dos casos de escopolamina en zonas turísticas e que hai que extremar as precaucións. Pero, bueno, non hai esa alerta que había antes, que era un pouco, digamos, exagerada desde o meu punto de vista. Aquí en España, pois tamén hai casos na prensa de burundanga, de distinta índole. Aquí en Galicia tamén houbo algún caso que xa vimos antes, pero realmente está detectada en menos do 0,5, incluso creo que pon o 0,3% dos casos en casos referidos do Instituto Nacional de Toxicoloxía e Ciencias Forenses, según un estudio que puden consultar. Ademais, en estes casos en que foi detectada, pois na maior parte dos casos eran en relación con roubos, non exactamente con agresións sexuales. Pero, sin embargo, tamén vimos aquel antes que vos puxen de Palma de Mallorca, donde un caso sí que foi confirmado e era a exparella que lle administraba a escopolamina. Xa para acabar cas drogas da violación, outra candidata sería a ketamina, que é unha sustancia que se utiliza como anestésico. Produce como anestésico un estado disociativo, é dicir, as persoas ten esa sensación como de estar flotando, de ter unha sensación extracorpórea, e como produce este tipo de sensacións, pois tamén é unha sustancia que se utiliza como sustancia de abuso desde o punto de vista, do uso recreativo. Potencialmente, pois tería tamén esas características ideales en cuanto a sustancia incolora e insípida, que pode obter no mercado ilícito, evidentemente, e que produce desde sedación, alucinacións ou amnesia. Efecto tamén rápido que dura pouco, con o cual, como sustancia que reúne as características ideales é unha das potenciales tamén. Pero tampouco non hai moitos casos ou casos descritos de ketamina. Realmente, cuáles van a ser as sustancias máis detectadas? Pois as sustancias máis detectadas con diferencia vai a ser o alcohol, os psicofármacos e as sustancias ilícitas. Estes son datos do estudio xa que mencionei antes do Instituto Nacional de Toxicoloxía dos 2010 ao 2012 e en algúns casos, na maior parte dos casos, como se pode observar, casi no 50%, solo o alcohol, mentras que tamén se pode asociar a psicofármacos ou a sustancias recreativas. Este é outros datos do estudio do mesmo autor, pero un pouco máis tardío, en donde se ve novamente que o alcohol é a sustancia maioritaria con diferencia, seguido de drogas ilícitas e de psicofármacos. Esta táboa de outro estudio, neste caso creo que foi un estudio prospectivo que se realizou en Barcelona, pero novamente o alcohol. E ademais aquí diferencia os casos de agresión sexual en que non se sospeitaba sumisión química dos que sí, e vese perfectamente que o 100% dos casos en que se sospeitou sumisión química, pois tiñan alcohol. E xa para acabar, creo que xa non teño máis datos, este é unha táboa dun estudio que xa se mencionou antes sobre revisión de sentencias en relación con casos de sumisión química desde o ano do 99 ao ano 2016, no que se ve que efectivamente o alcohol,
alcohol e fármacos e alcohol e drogas, pois acaparan a maior porcentaxe de positivos. Ademais, en este estudio vese, ou según esas sentencias, que o 72% dos casos foron vulnerabilidade química, é dicir, que o agresor aproveitouse, non é que administrara deliberadamente a sustancia, senón que se aproveitou directamente da persona que xa estaba baixo os efectos das sustancias. E xa para acabar, que agora creo que sí, pois este é un estudio tamén moi reciente, unha revisión neste estudio os autores revisaron artigos nos que se publicaban datos analíticos de casos de sumisión química, pois como vedes a nivel mundial, Europa, América do Norte, Asia ou África incluso, e todos os países que tiñan publicacións en este sentido, e novamente, como se pode ver, a maioría das publicacións reflexaban consumo de benzodiazepinas e de alcohol. De sustancias ilícitas, bueno, en esta revisión predominan as anfetaminas ou o cannabis. No noso medio sería ao revés, o cannabis e a cocaína sobre as anfetaminas, porque as anfetaminas, se ben a nivel mundial en algúns países son moi consumidas, no noso medio pois, van a ser máis consumidos o cannabis e a cocaína. Polo tanto, bueno, os mitos que hai en este momento, mitos entre comillas, que a maior parte dos casos serían casos proactivos e as sustancias implicadas, as drogas da violación. E isto é o que crea alarma social, o sea, a administración inadvertida de alguén que che bota na copa unha sustancia para despois abusar de ti, pois é o que realmente desperta máis alarma. A realidade, pois a realidade parece indicar que realmente a maior parte dos agresores aproveitense da situación de vulnerabilidade química e que a maior parte das sustancias que se detectan pois van a ser sustancias de uso común pola poboación, como pode ser o alcohol ou incluso os psicofármacos ou as sustancias recreativas. Pero claro, esa é a realidade que detectamos, pero pode ser que haxa unha realidade oculta que non somos capaces de detectar por eses casos que non se denuncian, por eses casos que, aínda que se denuncian, pois xa chega tarde a denuncia, chega tarde a toma de mostras e, polo tanto, pois quedan aí sin diagnosticar e, polo tanto, bueno, pois o que se falou antes, que a sumisión química confirmada é a punta do iceberg dos casos de sumisión química, perdón. E dentro da sumisión química confirmada, pois os casos de sumisión química proactiva ainda serían a punta máis arriba de todos, porque realmente os que se confirman neste momento son unha porcentaxe pequena. Bueno, os retos e dificultades a que se deben? Pois débense a un pouco a todos. Primeiro, as propias víctimas. As víctimas están, digamos, son responsables de facer a denuncia, pero debido ás circunstancias nas que se produce esa agresión, pois non sempre denuncian ou cando denuncian tarde, con o cual, bueno, pois iso xa é unha primeira dificultade. O persoal sanitario tamén, en certo modo, cada vez menos, porque cada vez ten máis formación, pero hasta fai uns anos pois carecía desa formación específica, de modo que lle chegaba unha víctima destas características e non sabía o enfoque axeitado, de modo que pois non se tomaban mostras toxicolóxicas e non se facía incluso o abordaxe psicolóxico que requiere o tratamento dunha víctima de sumisión química. Os laboratorios de toxicoloxía, bueno, pois aínda agora hai moitos que non teñen as técnicas adecuadas. Entón, o recibir mostras, analizalas con técnicas inadecuadas tamén é un problema, xa que o que se vai a conseguir é que esas mostras despois, ao fin e ao cabo, pois non se poidan utilizar para estudios posteriores e, por tanto, é posible que non se cheguen a diagnosticar. E, por outra parte, se os casos pois chegan a xuízo, pois tamén hasta fai poucos existía certo descoñecemento a nivel xurídico deste tipo de casos e, polo tanto, bueno, pois eso tamén complica moito o chegar a unha sentencia condenatoria, non? Bueno, como se poden solventar, en certo modo, todas esas dificultades? As víctimas que non denuncian, bueno, pois con campañas de información. As campañas de información resultaron efectivas en outros países,
Con o cual, bueno, pois aquí en España tamén a medida que se coñece a través da prensa van aumentando as denuncias, pero está claro que habería que facer campañas máis específicas e por tanto, eso favorecería o diagnóstico. En cuanto ao personal sanitario, tamén se está traballando moito, estáse traballando en formación do personal, en elaboración de protocolos, e, de feito, bueno, pois se fai prácticamente 10 anos nos servicios de urxencias se descoñecía este tipo de prácticas, pois agora xa non se descoñece, a nivel forense tamén se coñecen moito mellor, e, polo tanto, bueno, en estes protocolos, pois, establecense as pautas que hai que seguir, establecense que hai que tomar as mostras biolóxicas adecuadas, como pode ser a orina, como pode ser o sangue, e incluso o pelo chegado ao caso, porque, bueno, pois cando desapareceu da orina e da sangre pode estar presente no pelo e incluso tomar unha segunda mostra. En cuanto aos laboratorios de toxicoloxía, está claro que a detección deste tipo de casos require de laboratorios especializados. Non vale calqueira laboratorio de toxicoloxía, senón que ten que ser alguén que teña personal cualificado, que este adiestrado en técnicas analíticas de alta sensibilidade e que este preferentemente tamén habituado a facer este tipo de estudios. Entonces, bueno, pois eso determina que poidan ou non poidan detectar casos e aínda así non sempre se van a poder detectar. E finalmente, pois hai que tamén educar, formar os xuíces na interpretación dos resultados. É dicir, hai que explicarlles que un caso con unha analítica negativa non necesariamente implica un caso de non sumisión química, senón que, bueno, debidas a todas esas dificultades que xa mencionei, pudo haber sumisión química e aínda así a analítica pois ser negativa. Tamén é certo que os casos positivos non sempre implican sumisión química, vamos, poden implicar sumisión química cando as concentracións son moi elevadas, porque pode ser un caso de vulnerabilidade química, pero unha concentración baixa de etanol pois non implica necesariamente sumisión química. E con isto, pois, dou por acabada a miña charla e espero non terme excedido demais. Moitas gracias, Gracias a vos. Bueno, ahora abrimos o chat para todos aqueles e aquelas que querades preguntarlle algo a profesora Cruz, porque, bueno, porque a verdade é que nos expuxo uns datos moi interesantes respecto ao tipo de sustancias que se utilizan en sumisión química, non? Bueno, mentres a xente se anima, a mí me gustaría comentar contigo o tema de dende a túa experiencia como investigadora en toxicoloxía analítica, que recomendacións farías para aquelas mulleres que a mellor teñen dúbida de se sufriron sumisión química dende o punto de vista de pois, non sei, de algún tipo de recomendación a hora de presentarse no hospital ou na policía ou para toma de mostras, algunha orientación dende a túa experiencia? Bueno, a mellor orientación é que acudan canto antes, por exemplo, a un centro sanitario, que non se poden aguantar sin perder a orina, mellor, porque a orina é unha das mostras fundamentais para a detección dos casos, porque aínda que se tarde en unhas horas en denunciar, como vimos antes, na orina é máis probable que este presente algunha sustancia que no sangue o mellor xa desapareceu. Entonces, é importante que acudan pronto, que se acuden a un servicio de urxencias, pois que digan que pensan que foron vítimas de sumisión química, pois porque agora mesmo nos servicios de urxencias tamén xa hai coñecemento e saben que este tipo de casos teñen que ter prioridade para non facer esperar a víctima na sala de espera. Un problema que teñen, ademais, non un problema, pero si unha dificultade diagnóstica que teñen é que moitas veces este tipo de víctimas non teñen, digamos, lesións físicas de agresión, a diferencia de outro tipo de agresións sexuais. Nunha agresión sexual na que media a violencia, pois o máis probable é que haxa lesións físicas e, polo tanto, é moi evidente a agresión sexual. En este caso non sempre é así, porque como a víctima non opón resistencia, pois o mellor chega ao servicio de urxencias e non
digamos, impresiona de gravedade, porque pois pode ter ese convencemento de que foi agredida e de que lle deron unha sustancia, pero o mellor non impresiona desa gravidade para que o personal do filtro a pase inmediatamente, non? Entonces, bueno, pois que advirta desa sospeita que ten, porque é moi importante non perder a primeira mostra de orina se se pode analizar. Mira, no chat Adris nos comenta, ademais de cubrir os vasos, vixiar a nosa bebida, non aceptar copas de extraños, que máis podemos facer? Pois é complicado, porque eu penso que o mellor que poden facer as mulleres, que ao final son as que se teñen que protexer, por desgracia, porque é así, aínda que a culpa non sexa delas, pois o mellor que poden facer é non quedar solas, estar con amigos, con xente, digamos, que chegado o caso as poida, o sea, se dé conta do que está pasando, e alguén que te coñece e sabe como actúas en este tipo de situacións, e de repente te ve facer algo extraño, que te ve, bueno, pois quen máis te pode protexer en unha situación deste tipo. Sí, eu totalmente de acordo. Eu creo que o círculo de confianza ou o círculo de amistades é que máis te pode proteger, é fundamental. Mira outra cosa, unha cosa que leín ou vi na televisión, unha sustancia nova que parece ser que non te incapacita, como pode ser o alcohol ou outro tipo de drogas que te producen somnolencia ou te producen, casi a pérdida do coñecemento, non? Senón unha sustancia que parece ser que te anula a vontade, pero que ti estás, de fora parece que estás ben, non? Como un zombi, non? Como un zombi, exactamente. As sustancias das zombis. Son unha nova sustancia ou é algunha das que comentaches? Bueno, a burundanga é unha desas, por exemplo. Sí? Sí, sería unha desas, teóricamente. Pero bueno, en isto tamén hai bastante mito, eso de que, por exemplo, pois non se vas de viaxe e alguén se che acerca con un papel para que lle leas e che sople, de repente quedas baixo hipnotizado, como quen di. Bueno, é bastante difícil de explicar desde o punto de vista toxicolóxico que eso sexa así de rápido e de potente, por decirlo así, non? Vale. Mira, Eva Millas nos comenta no chat que dende a túa opinión, que campañas de sensibilización e prevención botas en falta para non caer nese terror sexual, non, por así decirlo, tampouco caer na dinámica que estamos sempre dicindo, non? Que as rapazas son as que se teñen que protexer. Non sei, que tipo de campaña botas ti en falta? Pois non o sei, pero eu supoño que as campañas, aparte de sensibilizar as chicas, eu creo que terían que sensibilizar sobre todo aos rapaces. Terían que ir máis enfocados ao mellor poñelos a eles no contexto de víctimas. A ver que lles parecería, non o sei, pero está claro que mentras non cambie esa mentalidade, pois as mulleres ao final o único recurso que lles vai a quedar vai ser protexerse elas mesmas porque é así, non? Un rapaz pode beber, digamos, hasta caer tumbado e a probabilidade de sufrir unha agresión vai ser moito menor, non é que non a teña, pero vai ser moitísimo menor que unha rapaza. E é así, e mentras non cambie a mentalidade masculina, pois non sei, pareceme a min que vai ser difícil. Eu, a mellor, faría campañas poñéndose a eles no contexto de ser os homes os que sufren ese tipo de agresión para verse un pouco mellor, un pouquiño máis reflexados. Mira, temos outra cuestión no chat que me pregunta por casos de sumisión química por inhalación. Parece ser que houve un par de casos en Vigo que generaron bastante medo, non? Bastante psicosis. Pois non sei, eu non lín nada sobre eso, pero, bueno, está en relación con eso que che decía antes, do papel que ten unha sustancia e che soplan e aí inhalas. Home, ou é unha sustancia moi potente ou
tamén é difícil non se dar conta, non? De que se soplaron, se fixeron inhalar algo, involuntariamente me refiero, non? É difícil non se dar conta, penso eu. Entonces é como o caso dos casos de Reino Unido que denuncian que lle pincharon. Pois o mellor tiñan unha marca de outra cousa e pensaron que realmente fora esa vía que lle pincharan, pero realmente, pois, desde o punto de vista toxicolóxico non está demostrado. É difícil, non, que non sepamos non, pero, bueno, pode ser. Todo é posible porque os casos que se diagnostican e que se confirman analíticamente son os que son, pero seguro que hai unha casuística moito máis grande. Eu, por exemplo, o que me chamou moitísimo a atención foi este caso que encontrei agora deste señor francés, bueno, señor por chamarlle de alguna maneira, que drogaba durante anos a súa muller, o sea, eso, sin embargo, ela nunca se deu conta, entonces, pois non sei, isto é máis, digamos que a realidade pode superar a ficción moitas veces. Mira, pode, bueno, se isto é unha pregunta miña de curiosidade, pode ser que este tipo de drogas podan producir algunha alteración neurolóxica permanente nas víctimas? Bueno, en principio non ten por qué, se a intoxicación non é moi profunda, pero tamén é certo que hai casos descritos de morte, que utilizaron sustancias de sumisión e que o resultado foi a morte. Entonces, todo depende da dose, evidentemente. Aquí alguén me Eva di que un pañuelo é formol. Sería cloroformo en tal caso ou algo así. Formol resultame bastante difícil, pero bueno, o mellor, claro, se alguén lle pon un pañuelo impregnado de un disolvente deste tipo, pois pode ser que efectivamente o cloroformo sí que se pode utilizar para facer perder o coñecemento a unha persona, eso sí que é certo. E de feito hai algún caso, creo que descrito aquí en España, de un caso por cloroformo, sí, que ademais creo que fora con resultado de morte incluso. Sí. Bueno, pois no chat temos comentarios moi interesantes, pero a maioría das asistentes que están comentando, porque están falando sobre todo de que están totalmente de acordo de que temos que educar os rapaces, os homes, no respeto e non tanto a muller en protexerse, non? Pero, bueno, tamén é certo que estamos nunha realidade que mentres esa non cambia, pois temos que eu a miña filla, evidentemente, agora xa é maior, pero non lle diría, mira, ti non despreocúpate que a culpa non é túa, non é así, o sea, a situación é a que entonces hai que intentar cambiala, pero mentras, pois hai que actuar en consecuencia tamén. Exactamente. Vale. Moitísimas gracias, Angelines.